O puto straight pride, podes explicarme? Podes me explicar o mérito de ser a categoría humana dominante ou o que sexa? De que vai isto? De revisar a grandeza de todas as túas victorias? Por que non baixades á rúa sin que ninguén vos dija nada? Imperturbados? Sen que ninguén vos moleste? Sen ter medo a que ninguén cuestione ninguna das vosas actitudes físicas ou psíquicas? E de poñer por aí a CDC aos herederos da cruz e gravarvos uns aos outros polas pirolas grandes que tedes? E de mirar o puto fútbol, hostia? E de mirar aí carreiras de can? E de vos a unha casa de apostas desas a fardar da única vez na vida na que ganastes cartos con unha, putos ludópatas de merda? E de tratar como pseudo humanos calquera outra categoría humana que non sexa a vosa? Aí tedes o vosso puto orgullo, cachos de... Pero xa é orgullo hetero, que é o rally de Noia? ¿Qué es el partido de Barça de Madrid? Hombre, no me jodas. Tú eres el Madrid y tú tienes que jugar al fútbol. ¿O Isco no juega? El jugador más trascendental de toda la temporada no juega, Isco hoy. Es cuando hay que estar con el Madrid. ¡Ahora! ¡Ahora! ¡Ahora y ahora! ¡Ahora! Aparte de un disco del Janis Oeste, maricón, ¿tú puedes creer esto? Homofobia llevando su brero de festa. Atended ahí. A gente hetero son una mayoría oprimida. Loitaremos por los derechos de los heteros en todos los sitios para que se expresen con orgullo y sin miedo a ser surjados. I hope they all die in a fire. Yeah, me too. I hope the radical gay fanatics, Antifa, mm-hmm. radicalized Antifa, and then radicalized Muslims mm-hmm. from, and then the Shia and Sunni communities unite. I hope that, and then Afghan rebels, yeah, and Al Qaeda all descend upon them to light them on fire. So do I. And then take their charred corpses mm-hmm. and fuck them. Hasta tengo bandeira de todo. Lo que pasa es que parece más marica que los desviados. ¿Tú puedes creer esto? What will the straight pride flag look like, do you think? Well, it'll look like a charred piece of tissue once I'm done with them, because I'm going to kill them all with fire. Juntar orgullo hetero, coches, fútbol, Jesucristo, amor. Once we demolish straight pride, miraculously, Israel and Palestine will coexist peacefully. You better believe it. You heard it here first. That's right. So this